No campo do Poboado disputouse nesta xornada o partido do Carbón. Casualidades do calendario, houbo enfrontamento futbolístico entre dúas vilas máis unidas ca nunca esta semana polas mobilizacións contra o decreto do Carbón. Os equipos das Pontes e Cerceda amosaron unha pancarta conxunta de protesta e solidariedade e un traballador afectado realizou o saque de honra deste partido que non estivo á altura da expectación espertada. Ou si se trata de solidariedade entre os dous equipos, porque apenas crearon perigo ante as portas rivais. O encontro foi de pouco xogo e moita presión no mediocampo. A mellor ocasión da primeira parte foi case chegando ao descanso cun bo remate de Souto para o Cerceda. O porteiro local Kiko aplicouse para enviar o balón a córner. Xa no último treito do partido, as Pontes estivo a piques de sorprender. Tras facer un bo traballo defensivo, intensificou o ataque e Iván creoulles problemas aos defensas rivais coas súas entradas na área. Nunha delas acabou sendo expulsado o porteiro do Cerceda. A caída de Iván supuxo penalti e cartón vermello directo para Christopher. Isto sucedía xa no minuto 85 de encontro, pero a ilusión da afección local frustrouse dende os 11 metros, porque Rochela disparou o balón directamente fora. Así, se o partido comezara cos dous clubs amosándose solidarios coa industria comarcal do Carbón, o empate sen goles final semella querer adherirse tamén a ese paralelismo entre as vilas.